tardes. Esto, como sempre, antes de comezar unha disertación deste estilo, teño que facer uns agradecementos. En principio, por suposto, empezamos pola editorial. A editorial por acollernos na súa casa de edición. Isto é pola rapidez que tivo agora de producir o libro. O libro estaba pronto máis ou menos a nivel de finales de mediados de xuño e xa está aquí con nós desde aí unha semana ou algo máis de unha semana, relativamente rápido. O segundo agradecemento é a librería Cartabón por acollernos aquí na súa casa. O terceiro é máis persoal, que é un agradecemento aos tres espadachíns da poética que temos aquí, aos grandes escritores Pepe, Carlos e máis Víctor, que me escolleron a min para declararme oficialmente maior. É dicir, cando a un lle pego o prólogo é porque un non é un novo, ese é un señor maior. Entón, declararme oficialmente maior, a partir de agora, xa non é o primeiro que fago, pero bueno, empezarei a facer prólogos, pero bueno, casi se me dá mellor que escribir novelas, penso, pero bueno. E despois o cuarto e último agradecemento, por suposto, é a todos vós que aquí estades nunha xeira difícil, nunhas condicións complexas de interacción entre vós e connosco tamén, pois un pouco anormais ou que constituyen unha discontinuidade tanto na nosa achega personal á vida, e ademais que constituen algo que é totalmente sin precedente, polo menos sin precedente na nosa historia persoal. Hai precedentes de pandemias, pero non na nosa historia persoal. A última pandemia que tivemos era de outro carácter distinto, hai máis ou menos 40 anos, cando a pandemia da SIDA, que, bueno, pois morreron amigos e coñecidos bastantes como para considerarlo un desastre, pero non requeriu deste tipo de aproximación tan, digamos, tan rígida un pouco. E agora vou ler, porque isto relativamente malo improvisando, entón prefiro ler. Onte improvisei e non me saiu nada ben, entón vou a ler a ver se sale un pouquinho mellor. E para estes tres que están aquí, pois o de hoxe é novo, co cal, bueno, pois, se queredes prestar atención ben, pero en todo caso que non pensedes que vou a repetir exactamente o mismo que outro. Bueno, sen máis dilación, boas tardes. Velaquí me sinto flanqueado por tres poetas, o que sempre resulta comprometedor, pois un nunca sabe por onde é que eles van sair nas súas routadas poéticas, nin sempre líricas. É ben sabido que ser poeta non é só escribir versos, senón un xeito de vida. Ser poeta vai alén dunha capacidade máis ou menos desenvolvida para rimar en consonante ou asonante, ou mesmo para non rimar, para escoller metros clásicos ou inventar outros novos, para argallar metáforas de segundo ou terceiro nivel ou non empregalas en absoluto. Todo isto inserido no caos calmo que hoxe constitúe a poesía contemporánea, onde a liberdade é maior e, por consecuencia, os achados estéticos son máis libres. É unha opinión. Hai outras. Pedíronme de moi boas maneiras os tres poetas aquí presentes, Víctor, Pepe e Carlos, que escribiron limear para este proxecto que argallaran entre eles. Fíxeno coa celeridade propia de que entendo moitas e variadas ocupacións, sempre atopa tempo para unha encarga agarimosa. Coido que nun par de días ou tres xa tiñan para a súa consideración un texto que lles enviei por correo electrónico. As respostas a unha primeira lectura foron entusiastas en exceso, o que sempre enche o meu caletre dunha sensación extraña, onde asaltan as dúbidas, esas fiéis compañeiras. No limiar, que non vou ler, falo da gramática do azar e da tiranía de realidade,
da ignominia, da resiliencia e do laberinto como palabras chave para entender esta situación que nos tocou vivir, e tamén da celebración da escrita destes tres mosqueteiros da palabra, todos para un e un para todos. Mais eu, D'Artagnan Queipo, frustrado mestre da esgrima, son rebelde por naturaleza, aínda que se trate dunha rebeldía de baixa intensidade. Non vou cometer, pois, o erro de lles ler o limiar, pois terán oportunidade de lelo cando merquen o libro, ou senón, perderana para sempre. Para sempre xamais. Hoxe falareilles de algo relacionado coa temática do limiar, mais ben distinto, de memoria e fragmento. Fareino por respeto aos aquí presentes e por respeto a min mesmo, para lles dar algo exclusivo, algo que ninguén escoitou antes, algo que non está escrito e, porén, vai depender da súa memoria fragmentaria reter ou deixar no esquecemento. Vai un tercio da lectura. Decía Octavio Paz, poeta e pensador, que o fragmento é a expresión máis axeitada para definir a realidade, pois a realidade percibida por cada un de nós é fragmentaria. Semella obvio, mais por obvio, se cadra compre citar Octavio Paz para que sexe el quen apande coa obviedade. A visión destes tres poetas é fragmentaria. Resulta da súa experiencia vital do confinamento ou, e aínda, un fragmento da súa experiencia vital. A adición de tres fragmentacións conforma un conxunto con múltiples elementos. Eu diría que na miña experiencia lectora, para consumir, ler neste caso, tamén de xeito fragmentario, reflexionando en cada un dos poemas, dos fragmentos en prosa, dos haikus reveladores de sensacións. A memoria, esa gran traidora, non é algo real. De existir, existe a memoria do presente, tan efémera ela como o propio presente mesmo, que deixa de existir no instante en que o intentamos prendelo. Como ouso dicir que a memoria non existe? Todos diredes, temos memoria do que fomos. Corréxeme a min mesmo, práctica saudável, para dicir que existe e non existe ao mesmo tempo. Como se explica senón que varias persoas teñan memoria distinta dun mesmo acontecemento no que todos eles participaron? Como explicar que a memoria individual se vaya modificando co tempo, que algunhas variables se acentúen mentras que outras esvaezan nunha brétema espesa? A memoria é unha gran fabuladora. Constrúese e deconstrúese coa axuda das reaccións do ácido ribonucleico que crea pontes entre o material xenético, que produce estas ou aquelas proteínas, que recicla, que estimula, de xeito que a memoria se converte no produto da combinatoria azarosa e por iso agroma de xeito inesperado e por iso mesmo contén fragmentos de realidade e outros, os máis, de ficción. Por iso, todos e cada un de nós gardaremos memoria heteroxénea deste momento, desta presentación dun libro. Por iso a memoria deste encontro terá múltiples e variadas versións. Memorias distintas dunha mesma experiencia. Iso é o que de xeito fragmentario presentamos aquí hoxe. O encerro de Víctor, o de Pepe, o de Carlos, o meu propio, o de cada un dos que estades aquí sentados neste serán tranquilo, son o mesmo encerro, mas cada quen o viviu dun xeito distinto. O deixalo por escrito axuda a que hoxe poidamos gozalo en forma de libro, o que mañá mesturemos coas nosas propias experiencias, cos os laberintos, e así, pasado o tempo, lembralo modificado pola experiencia dos outros. Non sei se o expliquei moi ben, mas como dicía Beckett, todos nacemos tolos, extraños á realidade dun mundo que non é o noso mundo líquido da matriz, e algúns persistimos nesa condición de soñadores. Tal adoita ser o caso dos escritores. O abraio que les atopa na súa capacidade de respirar, de amar, de pensar, de crear, na combinatoria de signos limitados, todo un universo de sensacións, esa capacidade para escoitar a natureza, que outra cousa senón é o abraio, a esencia mesma dos haikus que nos presenta Carlos cunha dose saudável de contención, de deixar o pensamento seguir o seu curso, ás veces revoltado, ese fluir do pensamento reflexivo na prosa de Víctor.
ou deixar a imaginación vagabundear seguindo as propias intuicións até decantar unhas liñas de forza, ou os versos, se o prefiren, que axudan a desentrañar as paixóns, que é o que mestría de poeta nos presenta Xosé María. Na súa reclusión, encerro, confinamento, escollan etiqueta ou vivan na indefinición do uso alternativo, Carlos, Víctor e Xosé María fixeron o que os escritores facemos como característica máis sobranceira da nosa actividade: soñar. Agora é a quenda dos lectores, da súa, a de celebrar e interpretarse fora de gusto o resultado deses soños, desa escrita baixo estado de sitio, desa manifestación de liberdade, de resiliencia, de paixón creadora, de loita permanente contra a futilidade. O que eles produciron foi un filtro máxico da literatura, esa mestura indisociável entre realidade e ficción, entre realidade e desexo. Eu espero que o poidan sentir como eu o sentín, como un fragmento da miña verdade, como un anaco da miña propia memoria, da memoria colectiva, como un impulso creativo nesta a nosa tarefa de escribir para vostedes que nos len, a nosa contribución á memoria colectiva. E agora, para rematar, decirles que xa chegou de narcisismo, o tipo que escribe o limiar, e que fala como se fora o protagonista principal. Disimulen o ego, que non para de medrar. Paso a quenda, pois aos verdadeiros protagonistas deste libro e desta noite. A Protos, Atos e Aramis, a Víctor, Pepe e a Carlos, mosqueteiros da palabra. Nesta orden ou noutra, todos para un e uns para todos. Moitas gracias. Disculpade que quite a máscara e vos mostre de maneira tan obscena a desnudez do meu rostro. Bien, un pequeno striptease, de aquí non pasa. O primeiro... De momento. O meu primeiro agradecemento, naturalmente, a Cartabón por acollernos máis unha vez en este fogar, en esta casa onde últimamente, bueno, já hai moitos anos, está habendo os mellores encontros de cultura da cidade. E, en segundo lugar, a D'Artagnan, non? Sí. Bueno, a Xavier Queipo, a quen escollimos entre os tres, entre escritores e escritoras galegos como mellor, o máis axeitado, o máis acaído para este libro, porque Queipo reúne a condición, eu diría a triple condición de médico, que non exerce, pero ten formación como médico, de biólogo e de escritor de ficción. De modo que parecíanos que esa triple función, esa triple dedicación viríanos moi ben para entender, para mostrar non só o fenómeno da pandemia, sino tamén a literatura producida por esa pandemia. E demostrouno de maneira, bueno, soberbia no libro, no prólogo, que tanto Carlos como Víctor como a min consideramos un texto máis. No, creo que ese texto dele, ese limiar, supera a condición de limiar. É un texto máis. Digamos que non é de absoluta ficción, aunque, utilizando os datos da ciencia, en fin, tamén é ficción, porque a ciencia ten moito de ficción e non hai máis que ver o que está a acontecer últimamente coa pandemia. De modo que agradecemento e felicitacións a Xavier Queipo por este magnífico prólogo que vos recomendo que leades con atención. E, terceiro lugar, a todos e todas vos por fin, ter o atrevemento de vir hasta aquí coas máscaras, con este calor, ainda por riba a escoitar poemas. Sabemos, os tres, tamén Xavier, que vides fundamentalmente porque vos trae a amizade, porque foichedes escollidos un a un como amigos e amigas. Eu sei que sodes todos amigos nosos, ainda que non vos recoñezo, claro, pero sei non porque vin un listado, en fin, logo cando vos quiteres as máscaras iremos recoñecendo como amigos e amigas. Decía Xavier, e é moi interesante esta reflexión, que aquí se presentan fragmentos. Bueno, en realidad toda a literatura é fragmentaria, pero moito máis cando estamos escribindo sobre a marcha dos acontecimentos, ou seja, en tempo real, por decirlo así. Cando escribes a partir da memoria, Víctor e eu somos poetas elixíacos, eu creo que ti menos, porque eres moi novo, pero xa serás elixíaco. Cando escribes desde a memoria,
tes a posibilidade de reconstruir os diversos fragmentos do teu tempo pasado e aportar ou facer a tentativa de aportar unha visión máis globalizadora. Cando escribe sobre o presente directamente, como aconteceu esta ocasión, todo o que estamos vivindo é fragmentario e moito máis ante unha situación tan desacougante, tan inesperada, tan sorprendente, tan desbordante como a pandemia. Porque non sabemos, cando escribíamos estes poemas durante o confinamento, non sabíamos nada sobre o que ia pasar. Ainda hoxe non sabemos nada, ou sabemos moi pouco. De modo que o único que podemos facer é ir recollendo esos fragmentos emocionais que baten en nós fundamentalmente desde a perspectiva dos afectos e da emoción, porque non somos quen, naturalmente, de enfrontar a globalidade para unha visión. Imaginemos un libro de poesía que intentase recoller, pues, en fin, desde a perspectiva dun gran formato, recoller o que foi a experiencia da pandemia. Non hai perspectiva, non podemos facelo, de modo que efectivamente traballamos sobre fragmentos. Eu comecei a escribir estes poemas cuyo conxunto se titula Poemas do confinamento, porque eu son non só practicante, sino mesmo militante de Instagram, e en Instagram descubrín os Corona Haikus de Carlos Negro. Parecerme primeiro moi bonitos, moi interesantes, pero sobre todo tamén moi acaídos ao formato. O formato condiciona non só o tamaño do poema, naturalmente, sino condiciona a perspectiva, a ollada. Si queremos escribir un poema para a pantalla do móvil, naturalmente ten que ser breve, naturalmente ten que ser condensado. Por eso ele escolleu o haiku, que é, por esencia, unha fórmula constructiva enormemente condensada. Eu non escollín o haiku, os meus poemas son breves, algúns moi breves, pero hai algúns que enchen, por decirlo así, a páxina completa da pantalla, a caixa, diríamos, dese libro pantalla que utilizamos. De modo que, bueno, a mí me obrigou a traballar con formatos que non son os habituais en min, por tanto, a intentar recoller a densidade do impacto emocional que as diversas sensacións alrededor non só do confinamento, tamén da morte de tanta xente, tamén da injusticia que significa un acontecimento como este, tamén da manipulación política, tamén das posicións incivis dos cavernícolas da ultradereita. En fin, alrededor de todo o que nos aconteceu desde o día 15 de marzo até hoxe, e o que aínda nos acontecerá, hai unha cantidad de acontecimentos de índoles moi diversas, políticas, emocionais, psicolóxicas, de psicología colectiva, sociolóxicas, en fin, que non sabemos, como digo, en que van concluir e como van concluir. Bueno, e para rematar lerei algúns poemas da miña serie. Os cervos baixaron a beber nas fontes da cidade baleira. Ese foi o primeiro poema que escribí dos poemas do confinamento. E veio provocado por alguna imaxe que vin de cervos ou de algún animal que invadía, o sea, que ocupaba o espacio natural que antes foi seu, e que foi recuperado. Esa sensación dos cervos que incluso chegan a entrar nas cidades porque non hai ninguén, non teñen inimigos. E iso, bueno, por un lado é unha sensación feliz, pero ao mesmo tempo é unha sensación de ermo, non? Unha das experiencias para mí máis violentas é a visión da autopista, por moito que nos queixemos, non? A autopista vai cargada, as rúas están cheas de xente. Eu, desde onde vivo, en Vilabó, me asomaba con frecuencia a un monte desde que veía a autopista. E ver a autopista baleira, absolutamente baleira, a mediodía ou a media mañá, a media tarde, resulta estremecedor. É unha escena de ciencia ficción, de distopía. Días para pensar no tempo novo. Sairemos do todo? Seremos preamar? Ínfimo corpo de morte pousa nos dedos, toca nos labios e devora o mundo. Na xuntanza de varias persoas na cama, que nunca serán máis de 10, manteña a distancia social de 10 metros.
Para os beixos, use máscara. No amor de boca tapada, falan os ollos. Sobre o chan da agonía desfilan os exércitos do mundo e continúa a festa dos depredadores, a mascarada de luvas brancas. O emperador de cerebro diminuto dictamina contra o virus dinamita. Miseria da tropa cavernaria en tempo de alarma. Contra ese virus, distancia, máscara e luvas, democracia e memoria. Memoria. Os sumisos, os fanáticos, os parvos, os fatalistas, os pedantes, os patéticos, os cutres, os arribistas, volverán á rúa. Eu ficarei na casa, agardarei pola total desinfección. Medran flores no asfalto, na praza pousan águias, entra o tigre nos templos. E despois, tal vez, o mar. Este poema que leo, que é o penúltimo, bueno, antepenúltimo, está motivado por unha escena terrible que vin na televisión. Unha muller velliña, pobre, paupérrima, remexendo no lixo dun contenedor mentras pasaban os fachas nas manifestacións de Serrano. Remexe unha muller no colector do lixo, fame sen máscara. Pasan o seu carón rostros estúpidos, bandeiras imperiais. Idiotas cavernícolas, señoritas histéricas, badulaques fanáticos, millonarias ridículas, berran, viva la muerte, muera la inteligencia. A deles naceu morta. E concluo con este. Virán novas marés, silandeiras e xordas. Iremos disolvéndonos no mar. Moitas gracias. Boas tardes. Non vou reiterar os agradecementos que tamén fixeron xa Xavier, D'Artagnan e aquí o outro mosqueteiro, ti eras a... Non sei que son. Entón, simplemente súmome a eles, bueno, un especial, si recordo, e un especial consideración para Xavier polo esforzo e pola teimosía, pola esa ilusión de facer o prólogo e de convertelo tamén nunha parte do libro importante e necesaria. Onte, antes de ler os textos, pois fixen unha pequena síntese así sobre algunha reflexión sobre o que é o xénero do haiku xaponés e da variación que supuxo facelo para min neste contexto da pandemia, pero igual que Xavier non me apetece repetirme, penso que tamén por un pouco por respeto aos meus compañeiros dicir o mesmo dúas veces xa pode ser cansino, non? Entón, antes de vir por aquí, pensei como contextualizar un pouquiño, contarvos que supuxeron para mí estes corona haikus, que é un neoloxismo, non? Así, improvisado desde o primeiro momento da pandemia, non? No momento en que tomei a decisión de que quería escribir sobre esta realidade que nos sobrepasou, así de súpeto, non? Entón, estive pensando un acróstico coa palabra corona haiku. Entón, coas letras desta palabra, deste neoloxismo, vou vos falar un pouquiño de algunhas pequenas pinceladas do que supuxo para min, non? Entón, co C de corona haiku diríavos que a palabra clave sería corentena ou confinamento. Calquera das dúas porque foi un marco temporal e tamén un marco espacial e o fenómeno, non? Que incitou o acto da escrita, non? Só, en certa maneira, pensei despois que só noutro momento tamén me vira impelido a ese escribir sobre o presente e sobre algo inmediato, e foi a catástrofe do Prestige, non? Que tamén supuxo unha especie de convulsión social, noutro ámbito, pero que tamén nos obrigounos a participar nesa escrita, nese proceso de analizar o presente, aínda que non teñamos distancia, como decía Pepe.
Entón, de aí nace todo, da cuarentena, do confinamento. A cuarentena tamén marca os 40 poemas que aparecen no libro, os 40 haikus. Ainda que en Instagram apareceron algúns máis que se desbotaron por razóns obvias de equilibrio e tamén ás veces porque estaban demasiado pegados a feitos concretos. E a segunda palabra clave para entender os corona haikus é o de observación. É dicir, un haiku evidentemente nace da observación e, como dixo moi ben Xavier, dese caos calmo. É dicir, hai unha necesidade de expresión, pero ao mesmo tempo hai que manter certa calma, certa tranquilidade, certo sosego espiritual para poder distanciarse do que está pasando e ter a capacidade de captalo en 3 versos. Co R de Corona Haikus pensei nos reloxos, porque o tempo alterouse completamente, é dicir, o reloxo como símbolo, non? A percepción do tempo, non sei a vos, a min cambioume durante esa etapa, e o tempo pasou a ter unha dimensión máis elástica en certos casos, e outras veces como do tempo de Manuel Antonio, un tempo detido que non pasaba, non? E que era como repetitivo, non? A pesar de que había un frenesí contemporáneo de que de repente quedamos confinados e parecía que todo o mundo tiña que facer 1000 cousas. Deporte, cociña, esgrima, gastronomía, tiña que ser un experto en todo, bricolaxe. É dicir, é como unha especie de máscara para tapar o baleiro, non? Para non enfrontarnos ao noso propio baleiro, á nosa propia calma interior, non? Entón, eso tamén foi moi curioso. Evidentemente, co ODE tamén diría oficio, porque, ao fin, o noso oficio é escribir, non? Entón, esta pandemia obrigounos a exercer o noso oficio. Outra xente, pois, fixo pan, por exemplo. Coa, pois, a palabra clave para calquera artista, non só para calquera escritor, eu creo que é asombrarse continuamente, non perder ese asombro ante o que nos pasa, ter a curiosidade o máis intacta posible, e coller o que nos rodea, o máis nimio, o máis sinxelo, e convertilo en algo que nos sigue asombrando. Ás veces pode ser o mesmo xardín da nosa casa, e un merlo que está ali, ou a floración da cerdeira cando chegou abril. Co H escollín a palabra hospital, porque foi realmente, no fondo de todo isto, estiveron os hospitais, as residencias, e o tema básico que é a morte. No fondo de todo está a morte, e ante eso todo o demais pasou a ser secundario, a loita entre a vida e a morte de moita xente. E esa posibilidade, ese pensamento que nos afectou da posibilidade da morte como unha realidade achegada a nós, non? E que podíamos, e que incluso nos podía tocar dunha maneira invisible, non? Co A escollín tamén alerta, non? Porque, como decía onte Pepe, estamos a literatura é unha maneira de estar en permanente alerta, non? E dentro deste estado de alarma nos procuramos estar en alerta. Co I escollín por razóns obvias Instagram, porque estes poemas naceron para Instagram, e gustoume ese contraste entre escoller un xénero que ten xa varios séculos de vida como é o haiku e leválo a un territorio, digamos así, da inmediatez e da banalidade moitas veces como pode ser esta plataforma, pero que tamén nos permita adecuarnos ao contexto dos tempos nos que vivimos. Tamén podería escoller o que dixo Xavier, a ignomimia, non? E aí entraría o tema todo que poderíamos falar das residencias, non? E do que pasou cos ancianos, cos vellos. Co K escollín a Kafka, porque non deixa de ser un pouco kafkiano todo isto que estamos vivindo, estar aquí todos con máscaras non deixa de ser unha situación un pouco así, non? Absolutamente kafkiano. E co U de Corona Haiku, pois, universo, porque a fin de contas o reto era condensar o universo en 3 versos. E iso é un reto de literatura fermoso, interesante, ás veces tamén frustrante, porque caemos no obvio e non podemos evitalo. Non digo que todos os Corona Haikus lograsen escapar do obvio, pero intentei. E con eso creo que vos contextualicei un poquinho a parte do libro que me corresponde, que ademais creo que gaña moito máis valor pola presenza dos textos de Víctor, de Pepe e de Xavier, porque o propio contraste creo que enriquece e suma, e a mestura de ingredientes creo que dá un bo prato. E nada máis, non vou decir nada máis. E entonces agora, como tamén quero improvisar un pouco,
traía uns textos pensados, pero vou vos pedir a vos que digades un número e leo o poema que me digades. Sí, na página 48. Ai, mira que rápido que é. Eu iba a pedirvos o número do haiku, de 1 a 40, que dixerades un número. 48, non estou segura. Ti estás dicindo o número do haiku ou o número da da página? página. Bueno, pues venga, vamos a cumplir os desexos. No, cuidado, sí. 48, página 48. É a esquerda. Sí, a esquerda. Esa, Vai. Hoxe, unha nube transformou a ventana. Seguimos, outro número. 33. Pero, pues, vamos a decir que te dou permiso para participar. Está calado. Diga 33. 33. O número de Larry Bird. Y de Cristo. ¿Y? De Cristo. Vale, vou pensar na NBA. Pan das elites. Conceden faragullas. Iluso aplauso. Isto está un pouco pensado por o momento ese da pandemia en que Amancio Ortega se convertiu así nunha especie de santo salvador, non, coa súa solidariedade, non? É curioso tamén como os haikus van evolucionando na consideración dos aplausos. Desde o principio da pandemia ao final os aplausos tiveron moi distinto significado, e creo que eso daría tamén para un debate. Seguimos. 37. As formigas volven facer ringleira. Supermercado. 64. 64. Non hai, xa non meteu, non? Si, o último. Ah, perdón. A fin do mundo, pero cantan os merlos. Hai primavera. 23. Si me gusta, con axilidade. 23. O haiku 23, entendo, non? Sí. Vale. Porque me estaba despois páxinas e agora cambiadesme. Bueno, este realmente non podería ser un haiku porque ten rima, porque ten demasiada... Pero bueno, gustame porque é o único que ten rima. E os haikus non teñen rima, pero bueno, creo que aquí sí que era oportuno. Naves de Orión. Soñábamos estrelas, non outro de Camerón. Que, por certo, é a cita que encabeza o libro, que non falamos dela, pois que é oportuna porque casi está anticipando o que pasou, non? A cita do de Camerón. O haiku número 13. Vamos alá. Ese xa sabemos, ¿Sí? é o das formigas. Ah, Así que, se queres escoller outro, pues vamos polo 15 entonces. vale. Confinamento. Hiperactividade. Ningún nirvana. 28. Perdón? 28. 28. Línea. Te parece o bingo. 28. O bar é un libro. Hai que quedar con xente interesante. Eu pido che que leas o haiku 19. Vamos. As rúas non son nosas. Netflix danos que falar. A utopía ronca no sofá. Unha petición máis por ese lado, se non pasamos... 58. Perdón? Página 58. Vale. Nova normalidade. Existe na linguaxe saída de emerxencia. Algún máis por aí que despedir? Se non, pecho o bingo este. O 7. O 7. Avós e avoas. Na pola, o paporroibo. O sol no peito. O último, veña. 16. 16. Ao final vamos ler todos. 16. Este non o publiquei en Instagram, pero despois decidí metelo. Non sei por qué. Dubidei moito, pero ao final entrou. En cada fiestra, un microrelato que volva a Hitchcock. Todos, bueno, moito obrigado. Doy a palabra ao terceiro mosqueteiro do...
Ben, boa tarde. Eu quixera facer extensivo, sin repetilo, os agradecementos que Pepe, Carlos e Xavier expuxeron, tanto a Cartabón, como a propia editorial, como a vos mesmos por estardes aí. Pensaba eu que é sorprendente, eu que penso que a miña literatura alicerza esencialmente en tres ideas que son a xustiza, a liberdade e a nación. Pois, cando digo a nación, digo a miña nación, pois, sen embargo, desde hai moito tempo, pois, e probablemente desde o primeiro ou segundo libro, fun caracterizado como poeta mítico e como poeta heroico, e de iso non fun quen de separarme. A vida, pois, e a literatura especificamente, pois ten este tipo vamos, na vida concorre este tipo de circunstancias. Isto é certo que a miña foi unha escrita en moitas ocasións dende a distancia. Uma prova deso foi o libro que saquei o ano pasado, 1968, que efectivamente, pois, é un recordo dos meus anos vividos 50 anos antes, no 1968, de Compostela. E resulta que últimamente me vexo, pois, en dúas circunstancias nos que os libros son, os textos son creados, pois, de alguna maneira pola ausencia. Eso foi o que aconteceu con Palabras a Espartaco, que verdadeiramente é un libro de poesía que xorde da indignación, da ira e sobre todo de ver como xente se suicidaba. Esencialmente o motivo indutor dese libro son os primeiros suicidios de Grecia, que ao que seguiron, pois, moitos máis suicidios en todo, pois, prácticamente en toda Europa, non? E en certa medida, pois, este libro que intentarei explicar un pouco, digamos, a súa orixe é, polo menos destes textos, é inmediata, pero se ensarillarase, espero que o ano que ven, nun libro que eu comecei, son un escritor paciente, pois, se non me falla a memoria, no ano 94, é dicir, hai 26 anos. Era un libro de microrelatos, é dicir, de relatos que eu me autoimpuña a condición de que non tiveran unha extensión superior a un folio, como moito a folio e cuarto, e que se puderan ler, pois, tranquilamente en 2-3 minutos cada un. Ese libro tiña 3 partes, estaba fechado, pero chega o 14 de marzo e confínannos. E entón, pois claro, unha persoa como a min que está aposentada e que escribe, e que, como diría aquela famosa frase Samuel Beckett, escribo porque non sirvo para outra cousa. É dicir, que non hai outra cousa, non teño moitas máis cousas que facer e que teño que estar en casa, escribo. E entón este conxunto de momento de 10 breves relatos que espero que se prolonguen, constituirá a última parte dese libro, non? É dicir, dese libro, xa digo que probablemente se titule un título irónico, Ensaios sobre o efémero, e esa reflexión sobre o efémero é sobre cuestións que son pouco efémeras, como son a liberdade, a xustiza, a dignidade, a igualdade e este tipo de cousas. Vou ler, xa digo, únicamente dous relatos, en primeiro lugar, porque son lecturas en prosa e son longos, tampouco son, hai que dicelo, un lector excelente, e como consecuencia, pois, me prefiro ser breve e non mortificarvos demasiado. O primeiro titúlase Xenerais, e nace de unha idea moi concreta. Intentarei destripalo un pouco, nace desas comparecencias que teñen lugar con moita frecuencia na televisión, na que aparece un responsable, ás veces dous, o ministro Fernando Simón do Ministerio de Sanidade, e a continuación detrás, cousa insólita, pois 3 militares, non? Supoño que serán correspondentes aos exércitos de terra, mar e aire.
E entón, pois, a min eso causoume, trouxome a primeira vez que o vin, pois unha especie de recordo aciago do ano 73, golpe de Estado de Chile, no que aparecían diversas persoas, pois podía ser o ministro de Sanidade ou de Cultura, bueno, Cultura en Chile no 73, comprenderedes, non? E viciado, para min dá má sensación de que era viciado polas persoas que estaban detrás, que eran militares. A veces saía o propio Pinochet e falaba o que lle parecía. Iso por unha parte. En segundo lugar, digamos, por un proceso así imagínome, de acumulación, pois aparéceme probablemente ligado con ese asunto dos militares que estaban, co asunto de Chile, pois un poema que se titula Canto General. Non é ese poema no que moita xente está pensando neste momento, Canto General de Pablo de Neruda, sino un poema, eso en definitiva é un libro, sino un poema de un excelente poeta sudamericano tamén, Saúl Yurkevich, xa falecido, habrá como 10 ou 12 anos, que é un poeta de corte modernista, que ten un poema que se titula así, Canto General, magnífico, do cal leerei unha parte porque axuda a contextualizar o libro. E finalmente, de unha anécdota, pero que a mí particularmente me fixo moita gracia. A axencia F, pois, como sabedes, debe ser a axencia de noticias máis importante do Estado, e lanza diferentes noticias que van aos diferentes medios. E en unha tarde, pois, probaba ou mañán, moi desditada, me imagino eu que para o redactor, pois, cando tiña que escribir la Guardia Civil, escribiu la guarida civil. E iso, con gran eficacia, pundonor e non menos ignorancia, pois copiaron El País, La Vanguardia, El Mundo, toda a prensa magnífica do Estado, e tecleades aí agora la guarida civil en Google e aparecen todos os textos e tal. Entón, digamos, da converxencia desas tres ideas, pois nace este texto, que se titula, como digo, Xenerais, e que vai encabezado pola cita de Yurkevich ao que me refería. E a cita di así: bastante mal nos va en general. Tan pronto el mal se generaliza, genera males y degenera. Los generales. Que nos generalicemos quieren los generales, y los civiles quisimos siempre civilizarlos. Saúl Yurkevich, Canto General, 1972, que a partir da palabra general, pois generalicemos, degenera, etc. E o relato di así. A fotografía da conferencia de imprensa que a televisión emitira o día anterior tiña atarantada polos dados que a imaxe proxectaba. Achábase, en primeiro termo, o ministro, solemne, de cabelo pedrés e ben traxado de civil polido. Convivían detrás, atafegando ao plano posterior, tres militares de faces inflexíveis e uniformes de tecidos frugais, embora aformoseados con condecoracións tan innúmeras como policromadas. Intrigaba que o inmobilismo da fotografía condensase unha enchente de factores que a imaxe en movimento, paradoxalmente, non era quen de aprehender. Traíalle para a mente, o retrato, cenas reveladoras procedentes de hemisferios austrais, onde civís vestidos con severidade aparecían escuadriñados por xenerais belicosos, en cuanto ela, quase sen o tentar, escutaba armonías entre as que navegaban os perfis esvaídos de Víctor, Atahualpa, Mercedes ou Violeta. Agoniábana as arengas desertas do generalato, teimando no carácter castrense con que sería preciso defrontar o problema da epidemia, a identificación dos léxitos militar e médico, a multiplicidade de uniformes militares nas rúas e as pantallas, ben como inventariado do renque de pesquisas para desmascararen algúns boatos de palpável esguella ideolóxica que sulcaban arreu a iconosfera. Divertira o lapsus dunha influente axencia informativa que esparallara a frase secundada por millenta cabezallos la guarida civil para se referir a un instituto armado, definición que lle ativara a relembranza dun campo semántico no que rivalizaban vocábulos como agocho, esconderixo, toca, caverna ou catacumba, e preocupábana, en soma, as diferentes pragas que insalubres pairaban ou reptaban espazos intensíveis.
O segundo, a verdade é que non hai moito que explicar aquí, non. A verdade é que leo e vos xa todos e todas intuídes. Titúlase Canto, recanto da Rúa 38 Leste con a Avenida de Chicago. E di así, comeza cunha cita do cineasta norteamericano Spike Lee, que di: Estados Unidos foron construídos sobre o xenocidio do pobo e a escravaría. Spike Lee, 2018. Unha cita recente, como vedes. O día 25 de maio do ano 2020, na paraxen de autocarros situada na confluencia da Rúa 38 Leste con a Avenida de Chicago, en Minneapolis, USA, George Floyd, culpado de pasar moeda falsa, $20, morreu asasinado por Derek Michael Chauvin, policía branco, guarda de seguranza nunha boate e posuidor dunha vastada carreira criminosa que abranxía 18 denuncias por maus tratos, algunhas cartas de apercibimento, diferentes sancións e varios tiroteos con resultado de morte, porque as autoridades arboran unha grande neglixencia na escolla do persoal encarregado de manter a observancia da lei e a injustiza. Após a súa inmovilización, baixo unha viatura policial da cual sobresaía apenas a súa cabeza, Floyd aturou durante 8 minutos e 46 segundos, espetados nos seus pescozos, os xoellos de Derek, que vagarosamente foran interrompendo o tránsito regrado de sangre para o cerebro e de ar para os pulmóns. Neses 526 segundos, sucesivamente, George Floyd proclamou a súa inocencia, enunciou continuadamente a imposibilidade de respirar, xulgou inevitável a chegada da morte, implorou, como os crucificados, auga ou calquer outro líquido que menguase o tormento que a morte fronteiriza lle propuña, declarou sentimentos claustrofóbicos, reseñou diferentes ámbitos do seu corpo, estómago, pescozo, magoados polas dores, e tamén a súa totalidade, dóeme todo, solicitou, como os que moran no corredor da morte, non ser executado, mas a policía ignora as peticións, pois no seu sangue seguen a decorrer os mesmos fluxos que asolaran o afastado oeste e eliminaran paunís, semínolas, pespretos ou cheroquis. Falou frases quebradas, entre as que aparecían termos como o meu saco, cara, saia de cima, alguén, mai, falecida xa hai 2 anos, meu xoello, eles vanme matar, até que, en fin, perante o inevitável, ditou a profecía do seu falecimento, en cuanto, probablemente, o pensamento barría fugazmente o que fora a súa vida nos días lonxíncos da súa infancia en Houston, comunidade preta, canastras memoráveis, touchdowns inesquecíveis, raps enloquecedores dos tempos no que era alcuñado Big Floyd. O desemprego que a pandemia xerara o deslocamento a Minnesota na busca do comezo dunha vida nova mudada nunha morte permanente. A George Floyd in memoria. Isto é. Ben, moitísimas grazas por vir e agora quedamos, se queredes comentar algo, preguntar, alguma curiosidade, pois desenmascarade as vosas intencións. Pero é unha oportunidade, porque para falar hai que quitar a máscara. Claro. Vamos, recomendan quitar a máscara para falar. Unha oportunidade de descansar un pouco de máscara. Bueno, pois, non. Eu creo que xa vos cansamos moito, casi unha hora, non? 40 anos. Nesta situación, unha hora é moito. O sea que, moitas grazas pola vosa asistencia. ¿Quieres?